Ola, compis. Mirade, imos facer un experimento aquí os nenos de quinto e sexto que vos queremos mostrar a todos. E ao final vai haber un reto que tedes que resolver, así que é moi importante que esteades todos moi atentos. Venga, comezamos, chicos. Vamos, Lara. Comezamos por amosar os materiais que fan falta. Vinagre, bicarbonato sódico e varias velas. Os instrumentos necesarios son 3 botellas de agua de 50 centilitros, 3 globos, unha culler, un embudo, unha probeta graduada, un vaso de precipitado, un encendedor, unhas pinzas de cociña E xa está, e velas. E xa está, moi ben, pois veña. Comezamos coa fase 1. Poñemos os guantes e medimos 50 mililitros de vinagre na probeta. Mira como vai. Mira aquí a grabación. Ves algo? Os outros. Vai. Non mira. Listo. Non, un pouco máis. Bueno, ben, vale. Bueno, sí. Introducimos nunha das botellas. Introducimos unha culler de bicarbonato de sodio no globo. Vamos a la botella. Siga Carlos, a continuación. Vertemos o bicarbonato na botella E observade que pasa co globo, verdad? Imos repetir o proceso. A quen lle toca agora? A ti, Lara? A ver, o seguinte, pues, Lara, faino ti. A ver, collemos outra botella e batemos. Canto era agora? 50, eh? 75. Vale, vamos alá. Vale, mirade. Aí está, 70. Metemos aí. Espera. Ponemos o embudo. Moi ben. E agora, canto bicarbonato temos que coller? Pois veña. Unha cullera de miel. Eso non que non é, que botar máis, Abro logo por ese lado. Abro logo. Outra ponta. Así. Vamos alá. Abro. Moi ben. Ahora aguanta a botella. Aguanta a botella. Vale. E agora? Introducimos o bicarbonato no vinagre. Agora ti aguanta aquí, Aguanta aquí este. Moi ben. Vamos a observar a ver os globos. E falta o terceiro, non? Sí. A ver, Carlos, veña. Tens que botar canto é agora. Ahora son 100 mililitros. Pois veña, 100. Aí xa non vexo, Vai. Un pouco para. Moi ben.
Ben, e canto bicarbonato? 2 culleradas. Pues veña, vamos alá. Bueno, méteme primero si quieres ahí, claro. La botella. Eso es. Ahí está. Y ahora colles culleradas de... De bicarbonato. Eso es. Separarlo con otra mano, ¿eh? Eso es. ¿Sí? Outra collerada boa. Bota un poquinho máis, porque non estaban ben cheas. E agora metemos o globo tamén aquí, non? Aguanta na botella. Agora, tens que aguantar o globo, ¿eh? Este sobre todo é máis. Ven, espera, aguanta aí. Para non escapa. E baleiramos aquí o bicarbonato. Vale, observade como se hinchan os globos. Tedes que comprobar a ver cal se infla máis deles e cal menos, de acordo? Primeiro reto que tedes que resolver. Cal é o motivo de que unhos globos se inflen máis que outros? Aguanta, ¿eh? Vale, e agora vamos a ver. Segundo reto que tamén tedes que saber. Por que se inflan os globos? A ver que pasa. E agora que imos facer, chicos? Encender as velas para que Para ver, tendremos a vibración. o gas nos... Non digas, non despistes. Non despistes. Que vamos a apagar. Moi ben. Sigue inflándose o globo, Carlos? No. No? Vale, pues entón agora vamos a darse unhas voltas. Unhas cuantas voltas así para que non se nos escape o que hai no interior do globo. Que será o que contén o globo? Moi ben. E o seguinte paso, cale, chicos, que temos que facer? Forte. O globo no vaso de precipitado. Vou baleirar o que hai dentro do globo, que tedes que descubrir a ver que é. Vou meter aquí dentro deste vaso. Con cuidadiño. A ver se podo, claro, porque isto... Vamos botando aí, enchendo o vaso. Vale. Vamos, Lara. Vamos a ver que vai facer Lara. Ben. Tens que esperar un poquinho máis. Despacito, non lo levantes fuerte. Levántalo despacio. E está apagando as velas. Que é o que apaga as velas? Non, tens que esperar un poquinho máis. Saca la manilla para que pueda grabar bien. Seguimos, despacio, muévelo despacio. Muy bien. Moi ben. Como víxedes, conseguimos apagar 6 velas. Bueno, pois este experimento que Antón, Lara e Carlos, tamén estaría Adrián, o que pasa que hoxe precisamente tivo que marchar. O experimento que eles os queren presentar. Recordamos os retos que tedes que facer. Primeiro, por que se inflan os globos? Segundo, que conteñen os globos? E terceiro,
Como se apagan as velas? Por que se apagan? Bueno, chicos, pois esperamos que lles gustara moito, non? Pois veña, un saludiño, esperamos a vosa resposta, Chao!